Acta do xurado designado para a 26ª edición do Premio de Poesía Avelino Valladares. Lugar, Sala de Xuntas da Casa do Concello. Data, 9 de agosto de 2022. Hora de comenzo, 10 horas. Hora de fin, 11:45 horas. Asistentes: don Gumersindo Villamayor Martínez, dona Rosalía Morlán Vieites, dona Concepción Dolores Carvajal Villaverde, don Esteban Folgar Brea, Dolores Araújo Arias actuando como secretaria. Orde do día. Escolla do poemario gañador da 26ª edición do Premio de Poesía Avelino Valladares. Unha vez lidos os orixinais presentados, selecciona por unanimidade como gañador do 26º Premio Poesía Avelino Valladares o presentado baixo o lema O cemiterio, a negua, o fillo. Cunha vez aberta a plica, resultou da autoría de don Manuel López Rodríguez. O xurado destacou que é un poemario dividido en 3 partes. A primeira serve como introducción. A segunda, a máis extensa, segue o estilo de escolle a túa propia aventura. A voz poética fai un percorrido polo panteón de galegos ilustres na orde que prefira o lector coas súas seleccións. Nun ton triste, asentado o espazo, diríxese con frecuencia ao receptor e fai referencias metapoéticas e alusións ao propio poemario. A terceira parte é un epílogo. Sen máis asuntos que tratar, remata a sesión e eu redacto esta acta como secretaria. Moitas grazas.